explotación mineira na Ribeira de Sanfins, de Tungsten Sanfins, que ten un proxecto presentado agora de explotación que ten que autorizar e dar os estamentos, que ten presentado, verdad? Pois queremos ver todo, de momento non vimos nada. Pero está agora presentada a exposición pública para que aleguemos? Ou temos todos a exposición pública, incluído nós? Eu lle mando o redondo, porque, claro, tamén vostedes piden, todos piden do arquivo, que son unhas 2000 follas, e que lles demos fotocopiadas. Non pedimos nada raro, ni nada. Fotocopiadas. Fotocopiar costa cartos, Hai que ser concretos nas peticións. Eu vou mandar a unha copistería, e que vai a... Hai copia digital, non? Si, Non claro, cuesta tanto. pero costa un salario da persoa que ten que dedicarse aí non facer o seu traballo. Bueno. Somos os que somos. Os que contos que hai a vir nas oficinas. Tería que estar os Eu creo que ese non é o problema deste concello. No, que va. Pois eu transmitirei aos traballadores da súa parte, Porque están pola tarde fora do seu horario moitísimos traballadores A aquí. censura é o veto continuado. Aquí non, ese que emite usted e acusacións que está a facer. Bueno. Se quero deixámoslo. Non E deixamos. outro para aí fora. Fagas que quere que eu lle contesto a todas. Eu lle contesto a todas as que usted me pregunte. Digo, o proxecto que hai da mina, preguntaron cando foi de facer os puntos, non? Era unha comunicación previa que se fai, porque como antes eran obras menores, comunicación previa. Xa aí discutían que non, era comunicación previa. Non puderon velo. E se non é o proxecto este que está agora aquí, das actuacións que van a facer, e que teñen que ser aprobada. Está a exposición pública. Queren que o podan mirar no documento da exposición pública e que tamén lle fotocopiemos para redundar a información, o facemos. Hai copias Pero que digital. conste que hai que mandalo 2 veces. Hai copias digital, así. Si, hai moitas cousas, moitísimas cousas. A outra, Hai administración electrónica, pero hai que ir a Coruña moitas veces a formación, e hai que facelo. Aquí hai persoas traballando, Non hai máquinas, hai persoas traballando. Siga, por favor. Si considera oportuno. Si, queda unha na máis. Solicitamos en varias ocasións que se justificaran con facturas os gastos realizados polos grupos municipais ao cargo das subvencións recibidas atendendo ás bases de execución. Vais entregar a documentación justificativa ou terá que presentar denuncia este grupo ao Tribunal de Contas? Me parece que é un termo que discute. Outra cousa tamén similar, relativa a información de acceso. Vostedes saben... Vostedes saben onde se ordena se se justifica ou non se justifica, onde ten que ter recollido, onde non ten que vir, se o temos que facer, se non temos que facer, se algo que a partir de agora hai que facer, que vostede pide que se incluya, porque a mellor é que non está incluído e non o estamos facendo porque non nos lo están demandando, como a moitos concellos que xa preguntei en toda a redonda. E se vostede cree que iso hai que justificar, pois justificamos. Pois justificamos, no, pero non agora. Non me está a comprender. A toda agora, señor Cao, en canto a ese término non está recollido nas bases de execución do orzamento, ni en ningún outro sitio, que nós, ningún grupo político, teñamos que justificar eses gastos. Por eso, ningún grupo fixo. Porque non temos eso recollido. Dende nunca. Igual que moitos concellos da redonda. Se vostede que facer un robo que a partir de agora haxe que justificar, pois habrá que facer ese robo, ou esa petición. Pero non pode exigir algo que non nos exigían a nós dentro da administración. Bueno, Gracias. Señor Amador Turnes. Buenas noite. Buenas noite. Pretendía, como outro día presentei dos mocións, e só no orden do día se inclúe unha, Incluímos dúas do mesmo tema porque polas datas nas que estamos. E no próximo se incluirá outra. Na moción de urxencia consta en acta que hai unha secretaria pública que di que ese período pasou. Non quero volver a ese tema porque xa empeza a ser desagradável. Pois coitamos todos. Nin tampouco que significa eso, non estaba iniciando. Decretos e robos, cando creio. O alcantarillado da Filgueira do Seixido, cando se vai comenzar? Ben, vostede, bueno, non vin eu tampouco con vostede, pero fai moi pouco. Se o dixemos a mañá, señor Turnes. Eu digo ahora mismo, porque aparte o quero comunicar aos vecinos. Esta é unha obra que asume íntegramente a Consellería de Medio Ambiente. Tiñamos metida no orzamento nós para facer a protección municipal, xa non vai no noso orzamento porque vai ser toda financiada por a Consellería de Medio Ambiente. Nos mandamos unha memoria valorada. Esta semana, non recordo o día, lunes, porque como Madrid martes, sí. O lunes viñeron por aquí técnicos de aulas e tamén dunha empresa redactora do proxecto, que vai a redactar o proxecto por parte da Xunta.
fomos a visitar in situ onde vai a ir a depuradora. Tuvemos tamén que fainos falta outra finca ao lado da ponte, completamente na Filgueira, que xa temos feito estudio, falta que traia a documentación a persoa que sí que vai cede ese trozo a marxa esquerda para verter ali o río, despois do depurador. Hai que levála desde a depuradora, levála pola pista da dereita, facer os pozos correspondientes para leválas ao río. Estamos entendendo onde é. Pois ali, se chamou o novo veciño, ese veciño vai traer a documentación, xa trouxo, e redactou xa Alejandro, o señor Meoxe, o técnico de urbanismo, o documento de cesión. Falta que ele traia o registro de propiedade a nota simple, porque a persoa que lle acepta a cesión ten que ver que iso está no registro. Vale. No catastro está, e ten un documento que ten que ter a nota simple. Unha vez que este solicitado, lle mandan as certificacións, están elaborando o proxecto. A mí me din que e tamén fomos a Serbia, miramos onde quedou o convenio de saneamento. É o mesmo proxecto, Serbia e Seixido, vamos o mesmo. Por iso lle falo dos dous, porque van en conxunto. Se mirou a ubicación que percibe ser nunha finca e ora é noutra, porque pola forma, a ubicación do terreo, pola pendiente que ten, pola composición do terreo, etc. Se falou con veciños de ali, un sin ningún problema, e aparte o mesmo onde está a presa é o mesmo que tamén ten a finca que ten que onde vai colocada a depuradora. Non hai ningún problema e iso manifestou desde o principio. Mandaremos os datos arriba e eles dixeron que pretenden que en decembro este proxecto presentado, aprobado e todo listo e comenzaron a ver. De feito vai enormemente. Xaneiro, febreiro, marzo, agosto, diciembre... Sabe cando se fan as adjudicacións aquí? Eu traslado como será ali. Eu traslado os preguntas que me fan os veciños. Sí, pero non se preocupe, que van a estar informados puntualmente. Se van a facer, se vai a facer no 2017. Se eu lle digo, mira, se eu dou unha data, señor Amador, eu non pretendo mentir, non quero mentir. Se eu lle digo, vai a ser no mes de marzo, a mellor estou dicindo unha cousa que non vai ser, e vai ser en febreiro ou en abril. É que os veciños contaban e escoitaron que iba a ser este ano. Claro, pero non foi, non depende solamente de vale. mí. Vale. O que está, a petición, outra versión non, a verdade é que se vai a facer e que se o compromiso, e que eu lles dixen ustedes no anterior pleno que contaran con eso, que estaba aprobado. E iso é a verdade. Que ese proxecto se peleou por él e o asuma a Consellería. Isto. Igual que está a depuradora escandalista, que con vicepresidente, que quedou, eu creo que moi ben, poden ir a ver, que non estaba destrozada. Cando se abreu, se comprobou que non funcionaban dous pozos nunca. Tuvo un repiso de terreo e non entraban os tubos onde tiña que entrar. E logo se cedeu por río a parede que dá ao río. A parede que nos apoiamos, que se fixeron... Efectivamente, pois poden ir a ver, que esa obra tiño fotos e as pode facer. Vale, bien. Pois isto tamén digo mesmo. Está... A xente está preocupada porque... A xente que non este preocupada, a xente que non este preocupada. Entón, o momento de preguntar é aquí. A xente non ten que estar preocupada. A xente ten que estar super tranquila, porque eu dei a miña palabra de que iba a loitar con o proxecto, eu dixen aos veciños a pedir nunha reunión, eu dixen a xente interesada, e digo que vai a ser... Tamén quero deixar claro que vai ser o tramo, non se vai a xente a quedar con mentiras. Se empeza nas casas que están, as dúas son do Seixido, as que están na carretera general, vai recollendo toda a carretera xeral, hasta onde está a finca dos kiwis, hasta na Filgueira e por ali para baixo. Logo as ramificacións, iso é unha actuación posterior. O sea, pero iso se dixo desde o principio. Cales son as dúas do Seixido a que se refire? As dúas que están para arriba, sabe onde está vostede a entrada para... Sí. Ben, as dúas que están na carretera... hai tres. Bueno, pois tres, as que sexen, as tres que están, as que estén aí que den o desnivel hacia a mesma vertiente. As que están na carretera da Diputación. Efectivamente. Esas tres son as que van hasta Masa nova que se fixo. O sea, dúas mesas novas. Si, todas as que se encontren nese traxecto. E depois na Filgueira tamén hai outras dúas. Poderíase recoller a da escola, poderíase recoller a da casa que, non sei como se chaman os pais, Felicitas e compañía, que tamén van na carretera. E o resto, cando xa non, son tramos aí, esos son os elementos que hai que abordar a continuación e temos que ser conscientes na corporación de que podemos pedir outros, todos queremos outros, pero habrá que acabar antes unha actuación. E aí ainda nos quedan porque a Filgueira é bastante complicada, porque ten moitas ramificacións. Sí, ten varias. Ten un vertiente para aquí, outra... Ten varias actuacións que hai que ir facendo ao mesmo tempo que... Pero eu non podo mirar o lugar, teño que mirar todo o conxunto. Iso é para dar servicio a Seixido e a Filgueira. E teñen que quedar cobertos Seixido e a Filgueira. Entón, para acabar todo ese proxecto conxunto,
Non vai, este ano vai a ir a xeral. Vai a empezar a decir, que eu non me podo conectar. Non, este ano mellor non. Vai a ser o máis importante e o máis costoso, que é a rede xeral e a depuradora. Pero xa temos algo moi importante feito. E agora hai que ir facendo, metendo pavimentación do chan e saneamento. Eu entendo. Ahora hai que explicarle ao resto dos vecinos. Si, non, sin ningún problema, porque teño que ter unha reunión por outra causa e se lo explicaré. No, xa. O camiño interior de Berrimes, como... Pois hoxe mesmo estivemos a mañá facendo o replanteo, acta do replanteo da de Berrimes, da de interiores e da redonda, e tamén firmamos esta firmada das sillas. Entón vas a executar tamén o ano que ven. Non, bueno, Xa. vamos a confundir. Estamos... O que se adxudica... No. Estamos en 2016, ainda pode... Queda moito tempo para moitas cousas e pouco para outras. Vale? Se o tempo permite, xa porque hai unha parte de hormigonado, e sabe que o hormigón, e xente que se dedica a construcción sabe que non fragua se está a chover. Entonces, pero a descampar, Entonces van a empezar a facer o traballo, salvo que vostede non desexe eso. Entón, desexamos que chova, efectivamente, nin falta faixe, non sería un desastre. Non por usted, sino por todos nós, cada un pediría unha cousa distinta e non sería arreglo. Non teño iso mala intención. Entonces, van a empezar os traballos de limpar as cunetas, de poñer as tuberías, todo o que se poda facer e necesidade con mal tempo, que creo que deben mal tempo a fin de semana e inicio. E tan pronto poida facer a atención, saben vostede cal é o plano que se vai a facer, supoño. Con respecto a Ciudad Redonda tamén, e, bueno, vou intentar facer unha negociación, pero non o localito con veciño, a ver se pode facer unha mellora retirando un elemento que hai ali que fai un estreito importante, pero non sabemos se vai a poder ser. Se se consigue durante a obra, se fa. Outra pregunta. As aceras de Fernández? Tamén, se están adjudicadas. Mire, se adjudicou mesmo, están traballando ahora mesmo en Fontecría. Se contrataron todas esas ao mesmo tempo. Entón van a ir iniciándose todas. Igual que lle dixen antes, son moitísimas obras xuntas que, por o procedimento novo, a un concello como noso, que ten obras menores casi todas, que as restriccións que nos pon o plego da Diputación incluso non contradí, sino que é moito máis restrictiva do que é a lei de contratos, que 40.000 euros por 30.000, fai un procedimento que aquí satura os departamentos. Hai xente que non contratou aí no POS, moitos concellos, porque se presentan 32 empresas, a nós, por exemplo, nos saturaría, se presentan 9, des que notificar ou a negociar, é un procedimento me gustaría que o presenciara e o traballo que dá aos departamentos e o persoal que temos, non se fan ninguna idea. Eu tampouco me faría se non estivera aquí, tamén son sincera. É unha barbaridade. Aquela moción que presentamos e apoiamos todos en conjunto, incluso de facer un paseo hasta a Milla de San Fins, dende aquí de Porto Bravo, pola Vella do Río do Miño. E eu sei que lle contestei e debe constar en acta. Vale, como está? Pero como vai a estar? Eu lle dixen en acta. E aparte xo dixen naquele momento, lle vou a repetir. Eu sei que te pode facer gracia a contestación, pero lle contesto mesmo. Non é por ser da gracia, é porque uso risas e pola maneira que eu dixen. Eu contestei nese momento o seguinte: que temos un paseo iniciado, ao que deberíamos dar continuidade, e tenemos críticas con respecto a eso, pero bueno, eso xa é a opinión de cada uno. E que sí que sería unha cuestión tamén a facer, e non solamente esa, porque tamén antes desa petición, hai petición de veciños noutros tramos, por exemplo, en Furime, nunha zona, tamén hai unha petición que tamén me gustaría atender, pero tamén lle dixen que hai prioridades, e que se presentamos un proxecto dunha ruta, pois ten que ser para unha área determinada de financiación, porque hai que facer outras cousas que non vai ser inmediato. Tamén fixemos outra moción sobre outro elemento. Podemos estar de acordo en que iso sería maravilloso facer. Pero logo hai que priorizar os recursos. E cando lle poña a carretera de Serbia e lle poña o Paseo da Mina, pois estou seguro que con toda a responsabilidade que ten como veciño, sei o que vai a decir. Igual que o vou decir eu, igual que vai a decir todos os grupos que formamos a corporación. Me vai a decir que aquilo non serve. E cando queremos sin agua na traída daqui, que rebenten os tubos porque están vellos, vostede seguro que vai, se estuvese gobernando como nos toca estar gobernando a nós, vostede faría o mesmo que estou a facer eu, acudirlle a auga. E cando en vez seres como Antonte non teñan auga nas casas porque non sei que problema hai e haxe que buscala, vostede faría o mesmo que estou a facer eu. Eu estaba facendo unha pregunta. Pero eu lle contesto
Que o que facer, e isto estou contando unha cousa así pequeniña, iso é todos os días multiplicado por mí. Incluso hai compañeros meus que tamén teñen outras peticións e que se enfadan tamén a veces nas reunións, porque todo mundo ten as súas peticións, pero logo, se estás aquí no que facer diario e xurde unha cousa e outra e outra e outra, a veces, xa lle dixen a mañá aos compañeros, e está con vostede aquí, que necesidades hai para 4 legislaturas. Sí. E eu teño proxectos para 4 legislaturas, pero logo hai que priorizar. O momento de facer as preguntas é Polo agora. menos. É agora. Non Si, é pero eu antes. estou contestando. Vale. Pero eu estou facendo preguntas concretas sobre... E eu estou contestando concretamente. Estamos falando do tema do paseo este que propuxéramos por Vella da Armenia. E eu contestei. O do camiño vello de subir a San Lorenzo, xa que se fixo a cesión por parte dos veciños de lá, vais a facer a adecuación do camiño vello de subida do mundo cruce do Vamos a ver, Conforto. me alegra que me pregunte iso. Eu pregunto. Vamos a ver, Sei. a mí me gustaría durante todo este ano facer traballos aí, pero non vamos a empezar polo camiño, vamos a empezar por a limpeza da zona, pero espera un momentinho. Todavía, cando aquí se aprobou, está a acta da Comisión da Comunidade de Monte para a reunión, esta aceptación por parte do Pleno, o remitimos a Montes, eles requeriron un dato máis da comunidade, que eu teño que enviar, e tan pronto eso non se vamos a empezar a limpar, tan pronto teñamos 2 persoas que se poden dedicar a iso, vale? En elementos que a comunidade tamén ten interés en que se fagan antes, e que están dentro da zona, e que tamén me parece ben. Hai zonas configuracións magníficas, que iso hai que empezar por aí. E despois, xunto co distrito, eu estou falando con Adón, de facer algún tipo de marcar por parte deles un pequeno memoria valorada, non? Se chegan a ser proxectos por onde se podrían tratar sendeiros, incluso despois, bueno, ir falando coa comunidade tamén, porque hai que poñerse tamén, creo que, en que podamos facelo sin consultar, creo que hai que facer. E ese camiño, os camiños, que incluso o distrito, non sei, parte dese hai algún outro, algúns deles actuarían, cando nos empecemos a actuar, eles tamén colaborarían a actuarían sobre algún camiño. Vale, hai ese compromiso. Pero todo está por empezar, porque falta que Montes nos dé... A ver, sabe que faltaba na acta? Na acta, na que asisteu o distrito e asistín eu, porque sabemos a xente que había, e eles tamén o saben, un domingo, asistiron 2 persoas do distrito e asistín eu. Porque nos chamaron, claro. Non puxeron na acta, non recolleron o número de asistentes. E iso é o que teñen que mandar unha certificación cos asistentes que había. Todos recordamos as persoas que habían e eles máis que se coñecen perfectamente uns aos outros. Teñen que facer o secretario unha certificación deso e enviarla, pero iso xa se encarga o distrito, xa non está o distrito en contacto con eles. E empezar a traballar, no que nos... E vai ser un traballo de moito tempo, porque sabe que aquí se limpa unha vez, pero hai que manter. Todos os anos limpamos a Lorenzo, todos os anos, e todos os anos é necesario limpar. Sí, probablemente, pero xa que ahora... E logo hai que mirar incluso máis adiante, seguro que unha actuación máis ambiciosa, pero vamos ir poquinho a pouco. Xa antes de momento que Se poden proteger as árboles enteras, igual hai que buscar unha zona de aparcamento, igual hai que fomentar esa roquería, pero eso é a longo prazo. Vale? Estamos a empezar por limpar. Unha determinada cantidad de hectáreas que iba a coller a cada zona, Sí. que se iban a erradicar unhas determinadas especies. Sí, Bueno, pero teñen que cortalas, teñen un monte conveniado. Hai moitas cousas, señor Turbes. Teñen un monte conveniado. Antes teñen que negociar entre comunidade que o van a facer, porque dixeron que non hai ningún problema, para que podan cortar uns e cobrar os. Bueno, o sistema que teñan para... Eso vai ser para eles. E unha vez que eso este quitado, pois conservar as autóctonas, eliminar as invernadas, e como foques as acaces, que hai unha pasión na caces de terrible, e despois xa seguro que temos algún outro proxecto que permita que aquilo quede ben, pero non é unha cousa que se resolva en meses, non. Nadie, por meses. No, pero non, sí. Hai meses que conquistamos esto de empleo. Sí. Entón, Claro, pero sí, eu estou dicindo en que momento Vale. está eso, vale? sí, perfecto. Outra cousa, cando se presenta unha moción, por que non se lle pode poñer un número de registro de entrada no momento de presentación? É tan... Non entendo eso. Eu chego ahora, presento esta moción, Sí. tenho o puño da data, poñen o número de orde de entrada, porque Pero que razón lle deron? Non sei, non me que pregunto. non tiña Non tempo. depende Que non tiña tempo. quen estaba. Non sei, Unha persoa non. sola no mostrador e non No, estaba. había 3. Dixeron que era habitual. Eso, pues, sí, eu creo que sí, pero Bueno, vale, pero non sei a explicación tenía. Creo que é porque
reservan e a hora de, non lle, como entran moitas cousas para registrar, non o sei, estou falando por un funcionario, non sei se vostede coñece o sistema de Quando registro. pasa algo para registrarse, non ponen número no momento. Pois a mí teño... Lle preguntarei a Marit, bueno, a persona responsable. Teño todas sin numerar, o sea, non é un día. Vale, eu lle preguntarei á traballadora que leva o registro por que se fai así e lle darei a usted a explicación que era de a mí, que seguro que non é ninguna con ningún tipo de mala intención, pero lle direi a ela que o faga. Usted fixese na data que ten. Non a pregunta sin máis. Non a pregunta sin máis. Xa que antes se falou dos informes que está facendo o Alejandro sobre o tema das aguas e tal. No, en as aguas non fan informes, Non. Non ten competencia, Vale. vale, preguntas a... El sabe que ten competencia en aguas, eso xa o comentei que ten competencia. Vale. Inclusive en minas, industria e no outro aspecto, augas. Outra cosa. Hai bastantes meses presentei aquí unha pregunta que levantou bastantes asperezas. Eu preguntei que quen era a balsa esa que había no río, e se me dixo que se iba a mirar, o que se estaba mirando, pero de momento non recibí resposta ninguna. Perdón, non o sei. Aquela que fomos a ver. Sí, pero non acabo de mencionar eu agora. Eu creo que acabo de mencionar, O mellor foi cando pero se eu recordo. Non, creo que foi agora, pero como foi no medio do diálogo, pois igual non quedou. Pero vamos a ver. Eu sí que fui a preguntar eso, o que sí xa me afirmaron agora verbalmente é que non está na concesión da empresa. O sea, non é da empresa. Non confirmaron non a empresa, porque se non pode decir, e non é que eu non tiña que creer ou non creer, pero preguntei non non tiña que preguntar. Non está na concesión da empresa. Entonces, a balsa no río, supoño que ahora sigue buscando documentación a ver si hai algún outro documento. Na empresa, na concesión, o documento de concesión que ten a empresa hoxe en día non figura a balsa. Claro que se chamou un canso en Roma. Non, está no río, está clarísimo, se non aparece outro dono, está clarísimo de que vai ser. Está no río. Outra cousa, sin máis. Entonces, presentei as túas mocións o mismo día, a mesma hora. Esta moción, preguntando polo tema das aulas... Vai haber outro pleno en tempo, seguramente, por orzamento, sí, xa se inventará. Non sei, pleno En ordinario. decembro. Xa, pero o plazo de delegacións acaba a semana que ven. Entón, pois, penso que estábamos en tempo e forma de... Sí, eu creo que eu pensei que hoxe iba a meter, Entonces, sinceramente, hoxe pensei que esa moción e se iba a presentar por urxencia. eu estaba respetuosamente escoitando o señor Paradela, que escoitar, despois iba a falar co señor Pero Carlos. non algo pasou, algo lles pasou, porque todo o mundo aquí escoitou o da moción, que Bueno, estaba vale, escollido en acta. entonces, pois... Un acto moi astuto. Pero si eu solamente o que fixo foi moción de urxencia, Bueno, tío. vamos a ver, eu estaba preguntando simplemente nada máis, non pasa nada. Vale. Cada cousa ten o seu momento, a súa forma, nada máis. Eu só estaba preguntando. Eu Creo respondo que educadamente, porque usted me pregunta. agardei o meu turno e eu Usted estou- pregunta respetuosamente e eu le contesto respetuosamente. Pois creo que en eses términos estamos. Podo volver a meter outro día, en outro momento, e nada máis. Pero eu Pois xe, nada máis. pero no debate que se estableceu por o momento, eu xe lle contestei que nos, dende o Concello, se remitiu o informe de Alejandro, que se pedía que fosen os seus tíos nas analíticas, pero que non temos competencias en algún caso. Si quere, eu despois lle enseño o que remitiu Alejandro e o que lle ponía. Arriba e consultar. Pero sabe que quen ten competencias nesos son os organismos moitos, que se lle emitiu o informe e que teremos que respetar un pouco desa xente e saber que son ríos, que sufrimos. Pero vamos a ver. Non vai a decir o que si o son. Vostedes Eu- creen que para calquera autorización dese tipo que Aguas de Galicia non vai a mirar con lupa todas as situacións? Pero vamos a ver. Sinceramente, non creen eso? Eu creo que sí. Que van a mirar con lupa. Porque nadie quere correr ningún risco, nadie está aquí por Eu xa teño recibido comentarios igual que recibe pantallazos outra xente, eu teño recibido pantallazos tamén, e máis outro tipo de comentarios personalmente ou non personalmente ou a través de moitas formas, xeitos, modos e maneiras. Bueno, tamén todos podemos comentar. Ahora, que non considero que ese tipo de balsa que din que un pouco de cal no fondo vai a eliminar todo ese tipo de materiais pesados, como que vai a ser que non.
Eu non quero ser baixar de mal acuerdo, como se dice. Eu tampouco non quero ser nin o que digo ustedes, pois malo non ser un páxaro manuelo, nin quero tampouco ser demasiado optimista, nin quero ser nada. Quero ser que un técnico rigurosamente nos diga e o que estamos esperando que faga. Eu creo que ninguén en ningún momento está falando da actividade empresarial desa empresa. Estáse falando, porque esa empresa se leva... Da igual a empresa que sea. Bueno, a empresa que sea, que se leva moitos anos, desde o 2008, o mismo expediente, o mismo expediente ten a mesma solicitude, ten o mesmo tema, e dentro do 15 de xuño ten autorización a verter 27.300 metros cúbicos de auga, sí, e agora ten solicitado máis vertido. Vamos a ver, non ten nada que ver a actividade industrial dunha empresa cos vertidos que faga a parte. Non, aparte, vamos a ver. Para poder traballar con seguridade, eu non vou defender, vamos a ver, solamente un segundo, eu non teño por que defender en absoluto Nin eu tampouco, a pero vamos empresa, a nin ver. a ninguna empresa. Eu que teño que facer Nin é... tampouco eu estaba Nin a boa atacando a nomear. actividade industrial dunha empresa. Pero sí, pero espere un momentinho. Eu dixen antes, porque o leí, e leíron na documentación que obra arriba, que na parte baixa da mina hai auga, porque a infiltración está moitísimo tempo, e parte dos que estades máis cercos sabedes mellor para mí. Os que estades en Andarere, por aí sabedes perfectamente como está esa situación. Entón, eso está ahora dando, porque son as cimentacións dos pozos, e non se pode traballar con seguridade dentro, pode haber situacións de emerxencia. Eso é que pon aí. Ahora, será a xunta dentro dos organismos pertinentes, e eu teño que estou en un sistema en que creo que funciona eses estamentos e que hai que facer que xa funciona e hai técnicos super competentes en que aguas vai a mirar con lupa eso e en que minas vai a mirar con lupa eso. De feito, mire o tempo que levan para obter os permisos, porque creen que é porque non o están traballando ou porque o están facendo con rigor. Vamos a ver, eso non... Pois eu que confío é eso. Non é a Eu non maneira teño de confianza. traballar, nin é que a auga vai a derrumbar as Ai, eu non o galerías. sei, Non. señor Turnes, eu non podo Non é facer eso. esa aseveración, A aseveración é tan simple como si queremos podemos facer todos un palomares ali, podemos ir a bañarnos ali ou coller a botella e brindar todos ali. Non, nadie fala deso, Vale, xa Eu sei que nunca solamente digo eso, se bebe auga embotellada, pero o asunto é, a auga xa sale con esos arrastres de dentro da terra. Por qué? Porque esos minerales están dentro da terra. Esos metales están aí, as fontes están aí. Si se te fai un burato, a auga sale. Ahora, cal é o asunto? O asunto é o volumen de vertido que se forza no momento en que se bota o ano 1,5 millón de metros cúbicos e os arrastres que vai a facer. Sobre todo, no que está repousado por arriba abaixo, é máis o que está repousado na terra. Non é mesmo que vai salindo esta botella cada día, que pesaran 28 trailos de agua cada día. Vamos a ver. Hai un caudal por hora establecido. Si, o que tiña a anterior empresa eran 0,78 por segundo. No proxecto vi que hai un caudal por hora establecido e que a Xunta lle vai a poñer un caudal establecido, lle vai a poñer a Ten caudal frecuencia. para actividades industriales e ten caudal para botarlo directamente ao río. Estou falando do caudal que vai a ir vertido, non do que ten que estar para funcionar, senón aquel que vai a sair, vale? Ten un límite, e ese límite que non vai a poñer? Pois que sabe do límite do que pode ir, o que pode verterse. Non o vamos a poñer nós, vai a poñer, eu non me atrevo a poñerlo, porque non técnico, nin aquí non hai ningún técnico que poda informar sobre eso. Eu non quero Por eso establecer límite ningún a ninguén, Por eso, solamente pero tampouco vou... non me parece... Non vou a facer ninguna correcto. aseveración, ninguna afirmación, ni ninguna negación. Vou esperar a que os técnicos me den a súa información. E eu sei que están traballando neso. Que xa hai alguén que xa aportou, un organismo que xa aportou informe, pero faltan outros, igual que en calquera outra licencia, que se lle pide, igual que se pide aos concellos, se pide outro tipo de organismos que emitan informes sobre este proxecto, pois están nesas. É o mesmo, é que é o mesmo procedimento. E van a ser rigurosos todos. Riguroso é facilísimo. Imos antes de onde sale a auga das galerías para arriba e hai ervas polas pedras. Vai ser ali para baixo, non hai unha primeira. Onde as hai? Colle unha foto aérea de fai 10 anos debaixo das areiras e colle agora e veña un día por aquí e comentamos. É onde van as areiras de fai 10 anos para aquí?
Eu digo, Ele fai 30 onde está a anos. zona? Eu falo de 10 anos. Eu falei de 30. E como está? Vostede Vostede faga isto. Beiras do río, de fai 10 anos, de onde está o lavadoiro, todo eso, Beiras do río, pois, vostede mire, o mireino, e pois dígame. Si considera que están, se fixera a barreira na areira, para impedir, bueno, entón vostede mire como encontra eso. É un tema, logo, no próximo pleno comentamos. Coménteme que ve nesas fotos, que ve vostede nesas fotos, un antes ou despois. Despois de unha actuación que se fixo, se mellorou a nivel, se empeorou, miramos. Perdón. Antes de levantar a sesión, quería falar... Sí, venga, quería a palabra. Sí, venga. Antes falamos de calumnias, de calumnia. Eu quería, precisamente porque me sinto calumniada, isto quería falar co señor teniente alcalde, porque hasta a mí chegaron unhas acusacións que fixo vostede de que eu había denunciado a 2 veciños da miña aldea. O traslado. Hai 2 veciños que me acusan a mí e que ahora mesmo as relacións con eles están bastante mal, porque dixeron que vostede me había acusado de que eu se había ou paralizado ou posto impedimentos ou denunciado por trámites de obras. Entonces eu creo que tamén o aclare. Hasta lle podía aclarar, porque eso vai a pasar sempre. No momento que ti vas a ver unha obra a un lugar, xa empezan a facer suposicións. Isto foi fulanito, porque claro, porque agora eso é inevitable. Pero nós nunca decimos quen fai a denuncia, nunca. Salvo, nunca o decimos. O que pasa é que tan pronto chegas a un sitio, a mí me pasa igual que a ti, e de que sea outra persoa, se ti estás, pois, ahora mesmo onde estás, e a xente cree que non se pasa por ali, que uno se entera, pois xa, eu uso oíno no meu despacho. Sí, porque foi fulanita, porque seguro que por aquí, pois ela, bueno, non se vou decir que estamos ahora mesmo no sitio, vale. Non, eu non vou decir que nada, senón o que se dixo, vale, e eu digo, non, é que pasou por ali xente, xa traballadores do Concello, e viron que había unha actividade dentro da vivenda, dentro do que se quere mirar é que se está a facer, se ten que presentar proxecto, que ten que presentar proxecto, pero iso nos pasa a todos ben. É que iso pasou no meu despacho e se me dixo eso. Eu ainda non sabía de que fora o teniente alcalde ali, pero eu tive a atender a xente no meu despacho en que se me queixou de eso, e dixen que non, que se facía unha obra nunha vivenda, en que había que facer unha actuación significativa e que por lo menos vir a preguntar ao técnico que teño que facer para esta obra, é unha obra menor, que hai que facer comunicación previa, unha obra maior, como se pode facer, porque dá seguridade que na fai. Quitar licencia dá seguridade que quen fai a obra. Non é que este para o Concello, non, é que che dá seguridade a ti. Eu recordo neste Concello unha persoa que se puxo, non fai moito, a facer unha actuación nunha vivenda. E ele, non sabíamos todos coñecemento aquí, chamaron por teléfono e entonces se lle avisou, e dixo que non, que estaba arreglando paredes e de repente me entero o día seguinte que lle caeu a vida encima. Pois a mellor, se fixese as cousas ben, se le dese unha licencia, se tivese as cousas en regla, non lle pasaba iso. E tivo sorte de non ter unha denuncia encima por ese tipo de actuación. Entón, as licencias protexen a quen fai a obra. E non hai que buscar denunciantes, non hai que buscar quen acusa, porque ti pasas por os lugares onde se pagan, que se ti vexas o que está a facer. Vale, eu solamente quería aclarar isto, iso se digo, é unha cousa que levan bastante tempo directamente, donde antes había unha boa relación con eles, pois desde ese momento acusan a Ramón, o señor teniente alcalde, de que foi ele precisamente que me está botando a miña culpa desas denuncias. As denuncias en ningún momento están firmadas e eu contra un felina. Es que os cansa de eso, ti. Non sei, non, porque estamos... Embargo... Hai embargo, hai 2 veciños, despois de muchos nomes. É unha casa, porque hai 2 veciños que che culpan a ti de que ti fuches o que lle comentaches a ele. Pero eso pasa moitas veces. Que preguntan, supoño por Dios que sí. Pregunta todo Dios. Pero nada, no, evidentemente pasou por ali o aparellador e... Que coñecemento que estaba facendo, pasou o
o de obras, ou pasou un concelleiro, e iso pasa moitas veces. Que son daños colocados, chegas ao concello e preguntas, hai licencia para esta É que obra? ademais en moitas obras, chegas ti solo, ainda que non che diga ninguén, de repente ves algo e dices, xa che chamou non sei quen. Si, iso che dinse antes. Eso é, É así. Levantamos entón a sesión. Dígame, Pablo. Non era sobre o que escoitei da Canguraxe ou Concilia, Concilia. si se podían empezar cando empeza o colegio. Porque eu esos 15 días que non hai servizo, o meu neno teño que levar a dormir na casa de meus pais porque non teño servizo. E nos igual que a mensualidade de junio non la pagan íntegra e non a acabamos tampouco, tamén me gustaría se podría empezar cando empeza o colexio. Mira, eu voulle pedir un favor. Eu sei que ten unha xustificación técnica que lle posibilita a técnica facelo así, pero para que veña por aquí un día, lle vou dar o meu teléfono, porque Mónica hai 2 días que está traballando fora e non está aquí. Vamos a mirar por que sucede eso, se se pode improvisar. Entón, sei que dentro do seu horario, ou Sí, sí. eu lle dou o teléfono, me chama, quedamos e explica por que sucede eso. A veces non que non se queira, que non é posible. Outro pregunta, por Sí. o que salió aí da prensa da festa de San Roquino, que non estou en contra para nada, eu como pertenezo tamén a outra comisión de festas, digo eu, se desde o Concello a nós tamén se nos podría promocionar ou axudarnos na nosa festa, porque tamén ten moita antigüedade, moitos anos, sin interrumpido, facéndoas durante moitísimos anos, e claro, eu chego e vexo a prensa un día, o día seguinte, e digo eu, se nós tamén podíamos optar. Incluso, hai mulleres que van o día da festa, porque eu sei que estivo, como medio de comunicación, estivo en dúas parroquias, estivo o día desa, en 3, estivo o día desa festa, falando con as persoas, grabando, claro, pero eso ten que ver comunicación. Non, pero só pregunto si solicitando. Non, temos que, a comisión, que fale con nós, comigo, e miramos como facelo, colaboración, que tamén dentro dunha medida, e mirando como facelo, que poñer, pero temos que estar de acordo, ¿no? Vale, mira, unha pregunta que teño. Sí. Mira, ali en Andaraba a ser acabado algún día o saneamento ou as 3 casas que hai sin el Mira, van quedar. o ideal é acabar todo o saneamento, pero si acabas despois, mira. Estamos falando de outras inversións cando ainda non acabamos as Pero o que intentamos facer, claro que queremos acabar o saneamento. Un segundinho, por favor. Que criterio estamos a usar de seguir? Donde hai maior núcleo de población, e solucionamos. Por que a Figueira se exido? Porque a Figueira ten cantidade de casas, pois están construindo unha casa nova, e son 2 números que pasan unha misma temperadura, con animación. E se despois non queda, Serbia, por que Serbia non vos, por exemplo? Pois é colocada toda a tubería, xa, sabes onde está a fonte, en Serbia, en medio da aldea, pois ten todo hasta ali. Iso, hasta non está ben que este, non? Está hasta ali, esa tubería sin usarse. O que falta, eu prefiro empezar ao revés, empezar pola depuradora, empezar pola xeral, e depois ir facendo as ramas, porque xa tes o esencial, non hai a tentación de que ninguén se conecte a un tubo que non ten saída, vale? Para que non se venda. Entón, esos dous teño que facelo xa. E eu acabar da Figueira. E agora, por exemplo, agora unha actuación pequena, tamén hai que mirar, pero non quero falar sin ter coñecemento, hai que ir ao territorio, ver hacia onde podía desverter. Hai unhas casas na Beixón que quedaron sin conectar, vale? Pois agora, con este bombeo que se vai a colocar, van se colocar nos visites ou cantos, pero hai unha que non é posible. Porque non o permite. Entón, ao mellor vos, se sodes solamente 3, e xa hai unha depuradora que podedes ir, Claro, ademais, ao mellor con unha actuación pequena das que hai de medio ambiente, como esta que saiu este ano, se pode pedir, pero non quero facer esa para decir, pódese, se non hai nada que o impida, non vai a ser que teña que colocarse un bombeo, que xa... Vale? O problema é que hai moitos metros de tubería, unha é a do Río Pai. Cando falamos deso, se vos parece, como xa este de pregunta, iso sobre o terreo, ir ali, eu sei que en Ganderas teño que facer unha actuación nunha pista de formigón, que vamos a que unha vivenda, e ao mellor, se esa nos vale, se xa vai por aí, pois habrá que mirar, pero non vai por aí, vale? Entón, eu, ahora mesmo, hai que ir ao terreo, damos un paseo, miramos onde está a depuradora, e se pedirei unha memoria valorada porque pode suponer eso. E para o próximo ano... Non faría falta levarlo hasta a depuradora. Ali en Andaraba xa está o saneamento. Non, hai que unir o con o resto do saneamento. Claro. Se necesitamos bombeo, se non, hai que mirarlo sobre o terreno, vale?
Boas noites. E hasta mañana.